o máis importante do cuarto Congreso da CNT Aite en 1936 ou 1 de maio en Zaragoza, España. A Confederación Nacional do Traballo adeviuse á Asociación Internacional de Traballadores. Concepto de construcción da revolución. Primeiro de allí a cada persoa o que demandan as súas necesidades, sen ter outras limitacións na súa satisfacción que as impostas polas posibilidades da economía. Segunda petición de cada persoa da máxima contribución dos seus esforzos segundo as necesidades da sociedade, tendo en conta as condicións físicas e morais de cada individuo. Organización da nova sociedade despois do evento revolucionario. As primeiras medidas da revolución. Declaranse abolidos os seguintes, a propiedade privada, o Estado, o principio de autoridade e, en consecuencia, as clases que dividen os explotadores e os explotados, oprimidos e os opresores. Una vez socializada a riqueza, las organizaciones de productores libres se encargarán de la administración directa de producción e consumo. Una vez establecida a comuna anarquista en cada localidad, poremos en marcha un nuevo mecanismo social. Los productores de cada rama o comercio, reunidos no seus sindicatos en un lugar de trabajo, determinarán libremente a forma en que se organizará. A comuna libre aproveitará o que antes tiña a burguesía, como alimentos, ropa. Materias primas, herramientas de trabajo, etc. Estas ferramentas de trabajo en materias primas deben ponerse a disposición dos productores para que puedan gestionarlos directamente pro beneficio da comunidad. En primer lugar, las comunas encargaránse de acoger a todos los habitantes de cada localidad de con máxima comodidad, asegurando a atención a los enfermos e a educación dos nenos. Todas as persoas estarán dispostas a cumprir o deber voluntario que se converterá nun verdadeiro dereito cando o ser humano traballe libremente para prestar a súa axuda á comunidade, en relación co seus puntos fortes e capacidades, e a comuna cumprirá coa obriga de satisfacer as súas necesidades. Por suposto, é necesario crear, a partir de agora, La idea de que los primeros días de la revolución no serán fáciles o e que será necesario para cada persona hacer el máximo esfuerzo de consumir solo lo que las posibilidades de producción permitan. Cada periodo constructivo requiere sacrificio e aceptación individual y e colectiva y e no crear dificultades para el trabajo de reconstrucción de la sociedad. Que todos realizaremos de común acuerdo. Plan de organización de productores. O plan de organización económica, en cualquiera de las manifestaciones que tenga a producción nacional. Asustarase os máis estritos principios da economía social, administrados directamente polos produtores a través dos seus distintos organismos de produción, nomeados nas asembleas xerais das distintas organizacións e por eles, controlados en todo momento, como base, no lugar de traballo, na unión, na comuna, en todos os órganos reguladores da nova sociedade, o produtor é o individuo como célula, como pedra angular de todas as creacións sociais, económicas e morais como órgano de relación dentro da comuna en o lugar de traballo, o taller e o consello de fábrica, acordando cos outros centros de traballo. Como órgano de relación sindicato, asociación de productores, os consellos de estatística e producción, que seguirán federándose entre eles para formar unha rede de relación constante e estreita entre todos os productores da Confederación Ibérica. No campo, como base, o productor da comuna, que se beneficiaría de todos los recursos naturales de una demarcación política y e geográfica. Como órgano de relación, o Consejo de Cultivos, que incluirá elementos técnicos a trabajadores miembros de las asociaciones de productores agrícolas, encargados de orientar a intensificación de producción, señalando las tierras más aceitadas para ello, segundo a su composición química. Estos Consejos de Cultivo establecerán la misma red de relaciones que los Consejos de Taller. Fábrica e producción e estatística, complementando a. Federación gratuita que a comuna representa como demarcación política e a subdivisión geográfica. Tanto las asociaciones de productores industriales como las asociaciones de productores agrícolas federaránse a nivel nacional siempre que sosesian un país que realizó su transformación social si, levados a este dilema por un mismo proceso de trabajo o que son educados, consideran conveniente o... desenvolvemento máis fructífero da economía, e idénticamente aqueles servizos cuxa característica tende a facelo facilitando as relacións lógicas e necesarias entre todas as comunas anarquistas estarán federados no mesmo sentido. Calculamos que co paso do tempo a nova sociedade poderá proporcionar a cada comuna todos os elementos agrícolas e industriais necesarios para a súa autonomía, de acordo. Co principio biolóxico que afirma que a persoa é máis libre, neste caso a comuna que menos precisa de outras. As comunas anarquistas e o seu funcionamento. O individuo, a comuna e a federación. A administración terá un carácter absolutamente comunitario. A base desta administración será, por o tanto, a comuna. Estas comunas serán autónomas e estarán federadas regional e nacionalmente para a realización dos objetivos de carácter xeral. O derecho de autonomía no excluirá o deber de cumplir los convenios de convivencia colectiva, que no comparten simples avaliación sé e que son aceptados no fondo. Así, una comuna de consumidores en limitación voluntaria comprometeráse a respetar a las reglas de carácter será que, luego de libre discusión, fueron acordadas por mayoría. De otra banda. Aquellas comunas que, refractarias a industrialización, aceptan otro tipo de convivencia. como naturistas e strippers e outras, terán dereito a unha administración autónoma, desvinculada dos compromisos xerais. Como estas comunas naturistas espidas, ou calquera outra clase de comunas, non poderán satisfacer todas as súas necesidades, por limitadas que sexan, os seus delegados nos congresos da Confederación Ibérica de Comunas Autónomas Anarquistas poderán celebrar acordos económicos coas outras comunas agrícolas e industriais. En conclusión propoñemos a creación da comuna como entidade de coordinación social xeral e administrativa. A comuna será autónoma e confederada ao resto das comunas. As comunas federaránse rexional e regionalmente, fixando os seus límites xeográficos a gusto. Cando sexa conveniente unir pequenas cidades, vilas e lugares nunha única comuna. O conxunto destas comunas constituirá unha confederación ibérica de comunas autónomas anarquistas para a función distributiva da produción e para que se nutran melloras comunas, podense crear aqueles órganos suplementarios destinados a conseguilo. Por exemplo, un Consello Confederal de Producción e Distribución, con representacións directas das Federacións Nacionais de Producción e do Congreso Anual de Comunas. Misión e funcionamento interno da comunidade. A comuna debe coidar o que lle interesa o individuo. Deberá ocuparse de todos os traballos de organización, arranxo e embelecemento da poboación. Do aloxamento dos seus habitantes, dos artigos e produtos postos ao seu servicio polos sindicatos ou as asociacións de produtores. Tamén tratará sobre a higiene, estatísticas comunitarias e necesidades colectivas, docencia, establecementos sanitarios e a conservación e mellor das instalacións sanitarias medios locais. Organizará relacións coas outras comunas e encargarase de estimular todas as actividades artísticas e culturais. Para o correcto cumprimento desta misión, nomearase un consello comunitario ao que se sumarán representantes dos consellos de cultivo, sanidade, cultura, distribución e producción e estatística. O procedimento para a elección dos consellos comunais determinarase segundo un sistema no que establezan as diferenzas que aconsella a densidade de poboación, tendo en conta que levará tempo de descentralizar políticamente as metrópoles, constituindo con elas federacións de comunas todos estes cargos non terán carácter executivo nin burocrático. Ademais dos que realizan funcións técnicas ou simplemente estatísticas, os demais tamén cumprirán a súa misión de produtores, reunindose en sesións ao final da xornada laboral para tratar cuestións detalladas que non precisan o aval das asambleas comunais. As xuntanzas celebraránse cantas veces necesiten os intereses da comuna, a petición dos membros do Consello Comunal ou por vontade dos habitantes de cada un relacións e intercambio de produtos. Como xa dixemos, a nosa organización é de natureza federalista e garante a liberdade do individuo dentro do grupo e da comuna, a das comunas dentro das federacións e a desta dentro das confederacións. Pasamos, entón, do individuo á comunidade, asegurando os seus dereitos para preservar o principio de liberdade intangible. Os habitantes dunha comuna discutirán entre eles os seus problemas internos, consumo, instrucción, y xene todo o necesario para o desenvolvemento moral e económico da mesma. No caso de problemas que afecten a toda unha rexión ou provincia, as federacións deberán deliberar en as reunións e asembleas que celebren estarán representadas todas as comunas, cuxos delegados aportarán os puntos de vista previamente aprobados nelas. Por ejemplo, se tienen que construir estradas, uniendo a ciudades de una región o cuestiones de transporte e intercambio de productos entre regiones agrícolas e industriales. Es natural que todas las comunas expongan sus criterios, ya que también tienen que prestar a su ayuda. En asuntos de carácter regional, a Federación Regional aplicará los acuerdos, que representarán a voluntad soberana de todos los habitantes de la región. Ven, comenzó uno individuo, después pasó a, a Comuna. de ali a federación é, finalmente, a confederación. Do mesmo xeito, chegaremos a discusión de todos os problemas nacionais, xa que as nosas organizacións se complementarán. A organización nacional regulará as relacións internacionais, estando en contacto directo co proletariado de outros países, a través das súas respectivas organizacións, vinculadas como a nosa Asociación Internacional de Traballadores para o intercambio de produtos de comuna en comuna, os consellos comunais establecerán unha relación coas federacións regionais de comunas e co Consello Confederal de Producción e Distribución, reclamando o que necesitan e ofrecendo o que lle sobra. A través da rede de relacións establecida en tres comunas e os consellos de Producción e estatística constituída polas federacións nacionais de produtores este problema résolvese simplificase con respecto ao aspecto comunitario as cartas do produtor serán suficientes e emitidas polos consellos de taller e fábrica dando dereito a que poidan adquirir o necesario para cubrir todas as súas necesidades a carta do produtor constituíu o comezo dun signo de cambio que estará suxeito a estes dous elementos reguladores, en primeiro lugar, que é intransferible, en segundo lugar, que se adopte un procedimento por o cal na letra se registre o valor da obra por unidades da xornada laboral e este valor teña como máximo un ano de validez para a adquisición de produtos. Os elementos da poboación pasiva, os consellos comunais, proporcionaránlle esas cartas de consumo. Por suposto, non podemos establecer un estándar absoluto débese respectar a autonomía das comunas, que, se o consideran conveniente, poden establecer outro sistema de intercambio interno, sempre que estes novos sistemas non poidan prexudicar, en ningún caso, os intereses doutras comunas. Deberes do individual á colectividade e o concepto de xustiza. Distributiva. O anarquismo é incompatible con calquera sistema de corrección, feito que implica a desaparición do actual sistema de xustiza correccional e, Por lo tanto, los instrumentos de castigo, cárceles, prisiones, etc. Este artículo conceptualiza que el determinismo social es la principal causa de los llamados delitos no estado actual de las causas. E, en consecuencia, una vez desaparecidas las causas que originaron o crimen, la mayoría de los casos deixará de existir. Así, consideramos, en primer lugar. que os seres humanos non son malos por natureza e que o crime é un resultado lógico do estado de injustiza social no que vivimos. En segundo lugar, o satisfacer as súas necesidades, dando tamén espazo a unha educación racional e humana, esas causas teñen que desaparecer. Por esta razón, entendemos que cando o individuo incumpre os seus deberes, tanto na orde moral como nas súas funcións como produtor, serán as asembleas populares as que, cun sentido armónico, dean unha solución xusta ao caso. O anarquismo establecerá, polo tanto, a súa acción correccional sobre medicina e pedagogía, os únicos preventivos os que a ciencia moderna recoñece tal dereito. Cando un individuo, vítima de Fenómenos patolóxicos, atenta contra a armonía que debe prevalecer entre as persoas. A terapia pedagóxica coidará de curar o seu desequilibrio e estimulará nel o sentido ético de responsabilidade social que unha herdanza insalubre lle negou naturalmente. A pregunta religiosa. A religión, unha manifestación puramente subxectiva do ser humano, recoñecerase en canto permanecer relegada ao tabernáculo da conciencia individual pero en ningún caso pode considerarse como unha forma de ostentación pública ou de coacción moral ou intelectual. Os individuos serán libres de concibir cantas ideas morais considerían oportunas, desaparecendo todos os ritos. Defensa da revolución. Admitimos a necesidade de defender as conquistas feitas a través da revolución. E de supoñer que o seu capitalismo non se resignará a ser desposuido dos intereses que co paso do tempo adquiriu. Polo tanto, mentre a revolución social non triunfase a nivel internacional, adoptarán as medidas necesarias para defender o novo réxime, xa sexa contra o perigo dunha invasión capitalista estranxeira, mencionada anteriormente, ou para evitar a contrarrevolución no interior do país. Un exército permanente constitúe o maior perigo para a revolución, xa que baixo a súa influencia forxaríase a ditadura que debía golpeála fatalmente. Nos momentos de loita, Cando as forzas do estado, total ou parcialmente, se unen ao pobo, estas forzas organizadas prestarán a súa axuda nas rúas para derrotar a burguesía. Despois de dominar isto, rematará o seu traballo. O pobo armado será a maior garantía contra calquera intento de restaurar o réxime destruído por esforzos desde dentro ou desde o exterior. Hai miles de traballadores que marcharon polo cuartel e coñecen a técnica militar moderna que cada comuna teña os seus armamentos e elementos de defensa, xa que mentres non se consolide definitivamente a revolución. Estes non serán destruídos para convertelos en instrumentos de traballo. Recomendamos a necesidade da preservación de avións, tanques, camións blindados, ametralladoras e canóns antiaéreos, xa que está no aire o verdadeiro perigo da invasión capitalista estranxeira. Se chega a este momento, a cidade mobilizarase rapidamente para enfrontarse ao inimigo, devolvendo aos produtores os lugares de traballo en canto cumpran a súa misión defensiva. Nesta movilización xeral, entenderánse todas as persoas de ambos sexos aptas para a loita e que se preparan para a mesma realizando as múltiples misións necesarias no combate. Os cadros de defensa confederal, extendidos os centros de producción, serán os auxiliares más valiosos para consolidar as conquistas da revolución e adestraros os componentes pra as loitas que para defenderla debemos soster a grandes niveles. Por eso declaramos, en primero lugar, o desarme do capitalismo implica a entrega de armas as comunas, que serán as encargadas da su conservación e que se encargarán, a nivel nacional, de organizar efectivamente os medios defensivos. En segundo lugar, no marco internacional, teremos que facer unha intensa propaganda entre o proletariado de todos os países para que levanten a súa enerxica protesta, declarando movimentos de solidariedade ante calquera intento de invasión dos seus respectivos gobernos. Ao mesmo tempo, a nosa Confederación Ibérica de Comunas Autónomas Anarquistas axudará, moral e materialmente, a todos os explotados do mundo a liberarse para sempre da monstruosa tutela do caer.